A Policía Local de Pontevedra inspeccionou hoxe as instalacións da antiga fábrica de Lacros en Alba. Hai anos que a nave é utilizada polo Grupo Nogar como almacén. Camións pasan, todos os días, non? E todo o mundo sabe que aí que se almacena. Eu creo que se almacenou en algún momento a astilla de eucalipto, que se almacenou grau e que eso se está utilizando regularmente. Nunca xenerou ningún problema porque ao longo dos últimos anos que nos saibamos, pero precisamente ante a situación de Pontesa. Tras o incendio do domingo pasado na fábrica da Pontesa, na que o Grupo Nogar almacenaba toneladas de gran e pipas de xirasol, sen, segundo o goberno local, licenza de actividade ou medidas de seguridade, o Concello quixo coñecer a situación de Lacros. A licencia é, en todo caso, dos anos 90 e non se sabe en que condicións está, porque non se sabe, temos que vamos a visitar a empresa, vamos a pedir as licencias que ten, vamos a ver que medidas de seguridade ten e logo pues, tomaremos as medidas pertinentes, ou en todo caso poñeremos en coñecemento de quen sexa competente pues, que se tomen as medidas pertinentes. Hoxe Fernández Lores volveu cargar contra o Grupo Nogar polo incendio da Pontesa que provocou o falecemento dun dos traballadores da empresa. Segundo o alcalde, a compañía non está a cumprir co requirimento da Policía Xudicial de vixilar as naves de Ponte Sampaio. Se dou órdenes expresas de manter vixiancia permanente desa fábrica e a empresa non está cumplindo, non? Non está cumplindo porque onte chamou 112, que había outra vez lume, cando foron os bombeiros ali non había nadie, é unha falta de seriedade absoluta. O Grupo Nogar manifestouse hoxe por primeira vez sobre o ocorrido despois de respectar os 2 días de loito oficial decretado polo falecemento de Benito González. Aseguran que contan con todos os permisos e protocolos de seguridade, tamén medidas antiincendios. Non sei de quen pode ter autorización, pero en todo caso, se hai unha autorización e se fai unha actividade, inevitablemente hai que pedir licencia municipal. Non se pide licencia municipal ninguna e, polo tanto, aquí hai un responsable que é a empresa que está facendo unha actividade sin cumplir as normas mínimas de seguridade. A empresa explica no comunicado que teñen en marcha a súa propia investigación para aclarar o sucedido. Galigrain ten alugadas as antigas naves da Pontesa dende o 2018. Ali almacenan 42.000 toneladas de gran.